O patrón maior de Aguiño destaca a recuperación do percebe grazas aos santuarios. O mal tempo non permitiu aos profesionais saír a faenar con normalidade, o que tamén está a afectar a recolección de mexilla por parte dos bateiros. O tren de borrascas que está a afectar a Galicia dende o mes de xaneiro está a lastrar a actividade no mar. Os profesionais apenas puderon saír a traballar e tampouco a chegarse ás rochas para, no caso dos bateiros, recoletar mexilla, polo que nesta campaña está a haber menos cría de mexillón que hai un ano. Que sí, que din que teñen pouca mexilla, pero bueno, non sei, cada recurso terá que ver como está o seu, saber a venir como ten o seu, non sei. Se temos que dar unha opinión, diremos que levamos desde, xa non digo desde noviembre, pero diciembre, que prácticamente non estamos indo ao mar. Entonces, enero foi nulo totalmente, febreiro foi nulo, aínda que nós queiramos decir como está o recurso tamén do percebe ou da meixa ou da navalla, pouco podemos decir daqueles 2 ou 3 valientes, por decir así, que van, porque realmente estamos pasando un fin de ano e un principio de ano bastante negro. Antes de pechar a campaña do percebe, puideron comprobar que nas rochas si había recurso, e agora agárdase unha melloría meteorolóxica para volver a coñecer a súa realidade. Estamos indo a percebe, como xa digo, que moi mal, fomos moi mal, que vamos con moi mal tempo, entonces non podes acceder ás pedras que realmente dan mellor mesilla, mellor percebe, mellor todo un pouco, non? As pedras máis vivas son as que dan mellor calidade de produto nese aspecto das pedras, entonces nin nós podemos valorar, nin creo que tampouco eles poden valorar demasiado como están as pedras. Agora veremos a ver se ve un cambio de tempo a cara a semana que ven e veremos un poquinho máis como está o recurso e como están as pedras, pero, bueno, vou a repetir que é moi complicado ver como está un recurso cando non podes acceder a ela as pedras realmente que teñen boa calidade ou cantidade. O que si destaca é a recuperación do percebe nos últimos anos, despois da declaración de santuarios en determinadas zonas nas que só se pode extraer este recurso. Nós pensamos que, despois de tanto tempo de ver como levamos pedindo que houberan as pedras que non se puderan tocar nese aspecto, que estuveran unha veda ou que tuveran un cierre para poder recuperar máis, non solamente por os organismos en si do que é o percebe en si, sino calquer tipo de organismo no mar, pois eu creo que agora pois está máis que demostrado, de feito están unhos escritos, unhas probas donde din que cal é a millora desas pedras, entón eu creo que pouco máis hai que falar. Si as pedras onde antes estaban pechadas, onde agora están pechadas desde hai uns anos por o tema dos santuarios para proteger máis que nada o percebe e tamén parte dos outros organismos, como digo, si se ve que están millor, entón eu penso que non hai millor proba que iso, que levar un tempo determinado mirando, analizando, sacando fotos e máis facendo probas de todo tipo en conforme de que as pedras que están moito mellor que hai moitos anos. E apunta que esta é a dinámica a seguir polos diferentes segmentos para cuidar os recursos, xa que sinala que establecer os santuarios foi a mellor medida que se tomou nos últimos tempos. Non é posible criar o percebe noutro medio que non sexan as rochas co mar golpeándoas. Sen embargo, sí que é posible xerar cría de mexillón, por exemplo, nas cordas das bateas. De que, bueno, hai esa opción que xa fai anos que baraxamos, que é de que poñer uns colectores que chamamos, non, de cordase, destinados precisamente a eso, a cría de mexillón. É totalmente viable, xa se comprobou, hai zonas na ría donde non é tanto, porque por as corrientes ou por o que sexa, pero, bueno, se é unha cousa de estudiar, e se realmente é así, que mellor é que en vez de ter que ir ás pedras cando fai mal tempo, arriesgando a vida, e arriesgando ao mellor as embarcacións, que mellor é que tendo aquí ao lado, e tendo uns colectores seguros, que mellor é que collelo aí. Eu creo que esa é unha opción que eu, desde logo, eu vexo a mellor opción que podamos pensar. Quen nos dera a nós que o percebe se collera aquí nas playas. Por eso que eu creo que é unha opción que hai que baraxar, pensar seriamente. Xa que sostén que é unha alternativa para que o recurso vai a mellor.